Como xa é tradición, Noia despedirá o ano cunha nova edición da San Silvestre. A carreira sairá mañá ás 5 dende Alameda para enfilar un percorrido urbano de 3 kilómetros. A principal novidade este ano reside no carácter solidario da proba, posto que todos os corredores que queiran participar deberán aportar alimentos que serán doados á Cáritas parroquial. O Club de Atletismo Noia e nós, dende o Concello, decidimos darlle un carácter benéfico e facela a prol de Cáritas. O único que solicitamos é que todas aquelas persoas que queiran participar na proba, que non ten ningún carácter competitivo, sino que é para disfrute e pasar un bo rato, que fagan unha aportación con un alimento que se lle fará entrega a Cáritas ao finalizar o percorrido, unha xuntanza aquí no claustro do Concello, no que disfrutaremos duns turróns e uns dulces navideños, e se lle fará a entrega dos alimentos recaudados. Na actualidade, Cáritas atende a máis dun 100 de familias que nestas datas precisan aínda máis da solidariedade de toda a sociedade. Gracias a Laura e ao Club de Atletismo Noia por haber pensado en nós. De feito, culminaremos ese día a campaña do ano 2019, ca recollida de alimentos, que nos verá moi ben para xa nos primeiros días de xaneiro, poder seguir axudando a todos os necesitados. Quero dicirte que actualmente en Noia temos ao redor de 100 familias e 234 usuarios aos que regularmente lle vimos axudando. Gracias ao Concello, gracias ao Club de Atletismo, e esperemos que sexa un éxito de participación e sobre todo dos nenos e nenas do noso pobo, da nosa bisbarra, que creo que pasará unha tarde fabulosa.